É a hostia. Porque me cago en Dios, a cousa está fodida. Tocan cho carallo, ti tes que dicir grazas. De puta madre. Pois comigo vanse foder, porque a mí non me tocan os collós estes papahostias. Dame polo cu, pero totalmente. Que me botan do chollo. Pois que me voten. Impórtame un carallo. E que me cajo na hostia. Son uns fillos de puta. Ti estás aí tan tranquila e ven un cabrón destes e faiche unha putada. E por qué? Porque lle sae dos collóns. Así de claro. Esta é a merda de país no que vivimos. Podes pensar, vale, hai que foderse e mirar para outro lado. Pero o día seguinte é a mesma merda. E non é só que che rompan as pelotas, é que ademais teñen cara de cu. Porque o que máis che fode non é que te puten, nin que mesen por riba de ti. O que máis che fode é esa chulería do carallo que se lles pon na cara cando che están fodendo a vida. Porque me cago na cona. Din que isto é unha democracia e non sei que hostias, pero ao final, os cabróns que están arriba son todos unha pandilla de fillos de puta que me cago en Dios bendito que xa me faltan as putas palabras para dicilo. Hostia! Porque a min que non me fodan, todos sabemos de que vai a puta movida. Porque o problema de tanto cabrón fillo de puta que son todos os putos parásitos de merda que pasan o día rascando o carallo. E claro, debense aburrir tanto rañala que aínda lles tes que ir lamber o cu nas horas libres para telos contentos. Pero de puta madre! Eu xa dixen o que tiña que dicir e non vou perder máis o tempo falando de política. Porque sempre se pode dicir algo máis. Que estes fillos de puta son uns sacos en fondo. Pero non, para que vou seguir falando? Só porque me den polo cu de cando en vez? A todas nos pasa. É a puta merda na que vivimos. Que se podía cambiar. Non o nego. Pero é que estes papahostias están moi ben instalados. Porque non só están os fillos de puta propiamente, tamén están os irmáns, os primos e demás familia. Porque o negocio da putada é un negocio familiar. É que me cago na hostia. Como é posible que prácticamente todos os cabróns deste país estean metidos todos no mesmo sitio? Que todos teñen a mesma cara de cu. E que case todos teñan carne do mesmo puto partido. Como carallo se explica isto? Pois a explicación é moi fácil. Chámase Galicia e punto. Hai que foderse.